Existe na proxección da película Krevinsky, dirixida por Enrique Otero, e que nos acompaña, e que representa todo un luxo que foi posible grazas á colaboración do Concello de Gondomar e concretamente tamén da Concellería de Cultura, dirixida por Nacho Troncoso, e grazas tamén ao desinterese mostrado por Enrique Otero, que accedeu a estar aquí para presentar a película e para facer, sobre todo despois ao final, un coloquio no que podedes participar se estades interesados. Eu vou facer unha presentación rapidamente de Enrique Otero e deixo o tema da película para ele, para que vaya xurdindo no coloquio, pero vou dicir un pouco a biografía de Enrique. Naceu na Coruña en 1971 e comezou paralelamente no mundo da imaxe e no da música, ao rodar en 1992 a súa primeira curta Coitelo e gravar o seu primeiro disco Nautilus coa formación Cosmic Muffin, coa que permaneceu 8 anos de xiras, concertos e espectáculos para teatrais. Combina o seu traballo en televisión e publicidade coa súa afección pola fotografía, pero segue ligado ao son co seu estudio Control Z, onde se xuntan os seus dous mundos ao sonorizar ficcións como De tripas e corazón, Minotauromaquia, A flor máis grande do mundo, e compor bandas sonoras orixinais. Comeza entón a vida dos irmáns Krevinsky, unha curtametraxe que en 2002 gaña o 7º Festival á Fila de Valladolid. Dirixe a partir de aí outras curtametraxes como Parole en 2005, finalista no Todo Filmes de Canle Mais, A dúas velas de 2006 e En Plan Galicia 2006 tamén, e a videocreación Microfundismos e o documental Falan de Nós. Tras varios anos traballando xunto a Miguel de Lira sobre a idea de converter a curtametraxe Krevinsky nunha longametraxe, nace a película co mesmo título, que se fai realidade en 2010. Segue activo no mundo da música a través da Orquestra de Música Espontánea de Galicia, Omega, unha formación de música improvisada, e tamén da banda Krevinsky, creada a partir da composición da banda sonora original da película, mentres traballa no documental Inventarios e o seu próximo proxecto de longametraxe Caixa Negra. En relación á película, solamente quería engadir dúas cousas. Unha, que participou xa en 16 festivais nos que obtivo nada menos que 14 premios de todo tipo: a mellor película, a mellor director, mellor banda de música, banda sonora, quero decir, e outros. E tamén destacar a original promoción que fixeron cando saiu a película, posto que crearon un espectáculo que chamaron Universo Krevinsky, que consistía que chegaban a unha cidade, estiveron nas principales cidades de Galicia, noutros sitios tamén, incluso últimamente en París, e facían un pasarrúas. Entón levaban a xente ao lugar onde se proxectaba a película, estaba o film, e ao rematar había un concerto da banda Krevinsky. Deixo xa con Quique Otero. Moitas gracias. Bueno, agradecer a Miguel Anxo, a Concellería de Cultura de aquí de Gondomar, a invitación, e a vos por asistir a ver a película, que sei que algún de vos xa veu aquí no cine da Ramallosa, no Imperial. E bueno, non me gusta falar moito da peli antes de vela, ao final faremos un coloquio. Decir que me fai especial ilusión presentala aquí no 14 de abril, o Día da República, sobre todo nestes momentos difíciles en que cada semana un membro da familia real está casi sacrificándose por nós.
E, bueno, nada, non vou decir nada máis da película. Prefiro que, se vos interesa e vos apetece despois, como nesta película eu fixen un pouco así de rapaz para todo, pois fixen producción, dirección, guión, vamos, casi desde que partiu a idea con Miguel de Lira hasta que rematamos presentando a nos cines. Podedes facer calquer pregunta que queira desde todo o proceso cinematográfico desta película, que vos contestarei complacentemente. Moitas gracias.